de saneamento e depuración, bueno, de saneamento, como nos correxiron os ponentes de hoxe, o saneamento xa incluye depuración, serían as jornadas de saneamento. Esta noite vamos a falar de solucións. Onte fixemos unha descripción de como funcionan e cales son os problemas das redes de saneamento tradicional, das depuradoras, porque son adecuadas para uns contextos e non son para outros. E hoxe vamos a ver que solucións alternativas propoñemos, como a primeira parte da solución, non? Entón, Miguel Ángel traballa para unha empresa, a empresa PRU, é unha empresa galega, e que leva décadas, 30 anos, ou máis incluso, traballando en aportar solucións aos concellos pequenos, non solamente aos concellos, senón as poboacións pequenas, digamos, parroquias, que teñen problemas para poder conectarse ás redes de saneamento, ou os concellos teñen problemas para proporcionarlles o servicio de saneamento. Entón, eles ofrecen unhas solucións alternativas, que pasa por solucións individuales, pero tamén conxuntas, que a mí o que me parece moi atractivo. Entón, eles teñen moita experiencia, de feito, cando eu preguntei en concellos que solucións estaban aportando a este tema do saneamento rural, todos me falaron maravillas da empresa de Miguel, que é unha empresa moi fiable, que funciona moi ben as súas instalacións, que o mantemento fan de maravilla e, sobre todo, que é unha solución sensata a un problema que é bastante complicado. Entón, pues, bueno, él nos vai a comentar un pouco que é o que fan eles, cal é a súa experiencia, experiencias concretas, e, entonces, pues, despois vamos a ter un ratiño tamén para preguntarle dúbidas si queredes, vale? Os deixo entonces con él e os escuchamos. Bueno, boas noites. Bueno, agradecerle, antes de nada, aquí ao Concello por invitarnos a estas charlas, que me parecen moi interesantes e se deberían de facer moito máis, e sobre todo, bueno, tanto por parte dos concellos como por outras administracións, deberían de mover un pouco para coñecer os problemas que hai no saneamento do rural de Galicia, que, bueno, como sabedes un pouco na presentación, que, bueno, ten as súas medidas. Vou orientar un pouco a presentación, vou a falar un pouco dos problemas do saneamento e depuración no que as pequenas aglomeracións. Os que estuvestes onte, parte vai a ser parecido que demos onte, pero, bueno, vou a facer, digamos, un pouco fincapé no que a min vexo máis problemático, non? Levo bastantes anos no que vendo, que, bueno, dedicamos a eso, a pequenas instalacións de depuración, e, bueno, vexo realmente os problemas velos, cando estás aí tal, é o que estás. Bueno, a nosa empresa, a empresa PRU, Prefabricados Rurais Sumia, que hoxe en día, bueno, o nombre social é Taza SL, e, bueno, levamos dende o ano 1971 fabricando equipos en formigón armado para a depuración de aguas residuais e tamén depósitos de almacenamento para agua potable. Estamos especializados no deseño, fabricación e implantación do que son sistemas de depuración para tanto desde o que é unha vivenda unifamiliar a núcleos de población de todo tipo hasta máis ou menos 2.000 habitantes facemos. E tamén, bueno, que son para pequenas empresas, en naves industriais e alguna empresa agroalimentaria que se poda adaptar ao que son sistemas de depuración natural. Non todas as empresas coas súas aguas industriais se poden adaptar a depuradoras de tipo, digamos, natural. Bueno, esta é a primeira parte que vamos un pouco a dedicar ao que é o saneamento e depuración das pequenas aglomeracións urbanas ou rurais. Bueno, en Galicia, que é o que problema hai? Pois en Galicia temos unha moi elevada dispersión da poboación no que é o medio rural, tamén zonas que son semiurbanas, onde temos un núcleo grande, pero despois hai moitas casas diseminadas, co cal temos que facer moitas canalizacións, moitos kilómetros de rede, para poderlle dar o saneamento á poboación. Temos moitos núcleos. Galicia creo que representa sobre o 40% dos núcleos de toda España, é unha auténtica burrada. Por iso que se pone aí, hai un enorme custo económico para acadar o completo saneamento e depuración das aguas residuais. Moita xente me dice, tamén o Concello non me dá chegado o saneamento, me di que tal, que é moi difícil, o sea, hai que darse cuenta de que o saneamento no rural de Galicia é económicamente
onte xa falaban de que isto non é de facer, en 10 anos xa conseguimos, non. Isto estamos falando de que se necesitarán 20, 30, 40 anos para sanear os núcleos maiores de 50 habitantes. O sea, digamos, núcleos menores de 50 habitantes que hai miles, así de claro. E, bueno, tamén teñen o seu dereito. Hoxe en día, o que suele pasar moito no rural é tes núcleos que, ao mellor, hai 20 casas ou 50 casas, empadronados, hai, ao mellor, 10 personas ou 12 personas, que despois, ao mellor, no verán ou fin de semana, convírtese nun núcleo de 30, 40, que tamén tes que dar saneamento, ainda que sean tan pouca población. Porque aí hai un problema que temos que, bueno, aquí cada veciño ten a súa casa, antiguamente o que había eran pozos negros, que era tal, pero, bueno, os pozos negros realmente teñen un grave problema, que é o problema de salud, porque eu vivo aquí, teño a miña casa, eu teño aquí o meu pozo negro, teño o meu pozo de auga lá, pero o meu veciño mellor tamén ten o seu pozo de auga, e o que está é recollendo parte das túas aguas fecais, porque ali vai o pozo negro, vai por infiltración, as aguas subterráneas, e as aguas subterráneas xa sabemos todos que van onde elas queiran, non onde nos queremos. Entón, bueno, podemos ter un problema de salud moi importante. Entón, bueno, como é que se vayan recollendo, poñendo, digamos, sistemas de depuración consonante co que se necesita. Pois supoño que, bueno, no futuro un gasto moi importante para os concellos vai a ser o mantemento e explotación desas depuradoras. Como, no caso de Tomiño, creo que tedes unha depuradora grande, despois non hai instalacións pequenas, pero mellor o día de mañá que as instalacións igual necesita 5, 6 ou 7, pero hai outros concellos ao mellor que necesitan 20 ou 30 pequenas instalacións de depuración, entre 50 e 300 habitantes, e iso, o sea, aí hai un problema de recursos e o concello, as instalacións de depuración non é como se planteaban antes, o sea, que, bueno, se instalaban, se facía obra, se pagaba, aí quedaba a depuradora ali feita, fose mellor, fose peor, e hai apenitas. Eso non é así, as depuradoras todas necesitan mantemento, poden ter máis, menos, pero todas as depuradoras necesitan mantemento. Por eso, é o que van a ter os concellos, é que no futuro, bueno, teñen que, digamos, facer o mantemento desas pequenas instalacións de depuración, e para eso hai que ter recursos. Por todo isto, o que se fai necesario é unha planificación destas infraestructuras e seleccionar as máis adecuadas en cada caso, non todos os casos son iguais, e, sobre todo, evitando aqueles sistemas que sean demasiado complexos e que requiran, por exemplo, con personal técnico cualificado ou elevados custes eléctricos. Aquí, os sistemas de depuración para pequenos lucros, que a maioría son prefabricados, se son material, se son de outro, un tipo de sistema, un tipo de outro, que máis ou menos todos se basan no mesmo. Pero, bueno, hai distintas configuracións e distintos diseños. Pero, bueno, hai sistemas de depuración que para pequenos núcleos non lle podes dar un custe por habitante equivalente de explotación que despois se xa é imposible, digamos, o seu mantemento. Bueno, aquí vou señalar aquí un pouco o que para mí son os problemas, hai moitos máis, pero, bueno, para mí os problemas máis importantes que hai no que é a rede de alcantarillado e os problemas das depuradoras. No alcantarillado, por exemplo, temos moitas redes que están unha mal diseñadas e outras mal construídas. Digamos, aquí en Galicia fixéronse durante moitos anos, foronse facendo redes, digamos, moitas por falta de control, e outras por, se destinaban X cartos, e se iban facendo obras, e se facían redes, a veces sin saber a donde ir. Vamos a facer aquí a rede para que conectar aquí estas casas, tal e cual, vai por gravedade, vai por aí abaixo, a donde? A veces non se sabía moi ben a donde, e moitas ainda están así.
Despois, un dos grandes problemas, que aquí onde se falou moito, son das elevadas infiltracións de auga na rede. Hai infiltración de auga que venen dos tellados, hai infiltracións de auga que entran directamente de manantiais, de nivel freático, porque a rede está mal feita, porque hai pozos de recristo que están rotos, tuberías que vese sendo de formigón ou as modernas de PVC, que teóricamente son estancas, pero como se fixeron daquela maneira, pois tamén meten auga. E moitas veces o que temos é que durante, digamos, todo o que é outono, inverno e primavera, temos un caudal que chega a depuradora un río, en vez de chegar a auga residual. Pois si, cando chega o verán, agora se chega un caudal tal. Entón, bueno, a veces, moitas veces o que hai é que a depuradora, en vez de facer a súa función, o que hai, si, hai unha depuración, pero por dilución, non porque a depuradora este traballando correctamente. Despois, aquí un punto que tamén poño eu aquí, porque me parece importante, e ainda falta, xa se fixo moito nestes últimos anos, pero sigue habendo tal, é a regulación e control dos vertidos á rede de saneamento. Eso é, digamos, o que son as ordenanzas que quitan os concellos. Todos os concellos deberían ter unhas ordenanzas claras que, bueno, te podes basar na legislación que hai, en outras ordenanzas, para os vertidos á rede, tanto por parte dos veciños, de empresas ou de granxas que se verten na rede. Hai que regular e controlar eses vertidos. Igualmente tamén desas infiltracións, porque o que non se pode facer é, nos facemos agora, facemos como non se falaba aí un proxecto onte, de facer un saneamento novo para unha población pequena de 100 e pico habitantes, e, bueno, facemos, claro, unha rede separativa, pero o problema é que esa rede separativa seguramente dentro duns anos acabase convertindo nunha rede que entra auga. E a veces mellor está ben feita, e máis ou menos tal, pero hai moito de, digamos, do que é o típico de que teño a baixante do meu tellado, en vez de botala pola cuneta a agua do tellado, boto a rede de saneamento. As augas dos tellados son augas limpias, non teñen contaminación, e as augas limpias teñen que ir por onde foron toda a vida, que é polas cunetas e polos praos, e sobre todo no medio rural. Nas zonas máis urbanas e que hai que canalizar esas augas pluviais, porque nas podemos ter polas calles adiante, claro está. E, bueno, despois, ao final, acabas concentrando, e esas augas pluviais haberá que, ao final, darlle un tratamento. Ou acabando levándoas a depuradora xeral, ven por tanques de tormenta, ou que sea, poder depurar esas augas, porque tamén son contaminantes. Pero, no que é o medio rural, para mí non é un problema o que son as augas, digamos, de chuvia. Son augas que, oye, no medio rural, sempre foron por onde foron, e non teñen problema. Además, son pequenas cantidades. Además, digamos, canto máis larga sea a rede, máis augas pluviales vamos a ter. Entonces, é un pouco o que e claro, sobre todo, claro, e a falta de control para mí un dos grandes problemas. Chegas a rede, no, é que aquí isto anda aquí e tal, pero aquí que entra. Ou que teñas unha empresa, sea grande, sea pequena, que, bueno, pues, verten ali directamente. Unha empresa non solamente tal, porque unha empresa tamén pode ser un restaurante. Hai moitos casos onde imaginarmos un núcleo de 100 personas, ten o típico restaurante de comidas, de menú do día. Oye, que traballa ben, igual supón tanta carga contaminante como todo o núcleo. Entón, oye, no, ese restaurante non podes verter directamente, porque as augas residuais que genera un restaurante non son... O sea, son augas fecais, pero, bueno, na verdade se denominan augas, digamos, asimiladas a domésticas, que teñen moita carga. Pues, digamos, non hai augas de ducha, por lo cual non hai moita dilución, e o que temos unha auga moi contaminante que eu, en vez de que se diga que son augas asimilables a urbanas, máis ben, para mí, deberían ser consideradas como augas industriais. E o tema é que, o sea, que non podes, digamos, montar unha depuradora para un núcleo de 100 personas, e tamén poderla diseñar tamén para ese restaurante, pero normal é que, no, o restaurante, digamos, oye, ti para verter a rede tens que facer un tratamento primario, por lo menos, oye, ti quédate con parte da contaminación, porque a ti me estás tan, senón, oye, macho, teño que cobrar tanto como eu cobro os seus vecinos, porque se debía de pagar. E unha das cousas que antes estaba falando polo tema da, digamos, dos canons, oye, hai que
de pagar máis que por caudal, por carga contaminante que se bota. Bueno, problemas nas depuradoras. Bueno, o problema máis importante que hai nas depuradoras instaladas é a falta de mantemento. Aquí, bueno, hai durante todos estes últimos anos que se foron instalando depuradoras, pois, moitas tamén se poñían, se dicía, no, esta depuradora instalámola aquí, no, isto funciona solo, non necesita nada, eso non é verdade. Todas as depuradoras, xa pode ser o que sea, pero todas as depuradoras necesitan mantemento, pode ser máis, menos, levar máis tempo, menos tempo, evitar máis custes, menos custes, pero todas necesitan mantemento, a todas hai que ir ali. Hai que ir ali para ver se funcionan ben, limpiar a súa reixa, limpiar o tal, e funcionar que a auga fluya con... A veces son tareas que simplemente leva máis tempo a veces ir á depuradora que o tempo que botas ali a revisar que todo funcione correctamente, pero já poño aí, falta de mantemento, e a veces moitas das veces que me di que no, é que eu fago aquí isto tal, porque digo, pero como non limpias isto? Pois non o sabía. Un descoñecemento. Eso é unha das cousas que hai nas depuradoras instaladas é que, pues, hai un descoñecemento das tarefas do que hai que realizar para o seu mantemento e, depois é a carencia de personal. O sea, hai moitos concellos que teñen as súas pequenas instalacións, pero, son concellos pequenos, con poucos recursos e non dispoñen de personal. Xa sexa cualificado, porque as pequenas instalacións de depuración, a maioría delas non necesitan personal cualificado, que perfectamente vale calquer persona con simples coñecementos ou, oye, aquí hai que facer isto e isto e isto, e máis ou menos o leva perfectamente. Pero, bueno, aí hai un problema que o problema económico sempre que é o que se interpón en todas as planificacións. Despois, outro problema das depuradoras é os deseños non adecuados. Depuradoras hai moitas, como digo, chupiniguais, parecen aí, como onte falaban de Mercedes, hai moito Mercedes postos, Mercedes despois, ostras, son moi bonitos, pero non son adecuados. E, bueno, aparte no seu propio diseño, moitas das depuradoras que se han instalado por aí, digamos, teñen un problema de capacidade. Algúnas se han diseñado para... Fixos unha rede, fixos unha depuradora, fixos a rede, para aquel núcleo, eran 100 personas, fixos unha depuradora para 100 personas, pero dali a uns anos metouse outro núcleo. Mais que había ali de 50. Ostras, que a depuradora quedou achicada. Estamos falando de pequenas depuradoras, pasar de 100 a 150 é un 50% máis. Se a depuradora fixémola para 100, para 150, pobre, quedase un pouco escasa. E, tamén poño aí nos materiais empregados. Teño visto de todo. Teño visto depuradoras feitas en ferro, enterradas, tanto as podres, tamén hai as típicas de plástico, é plástico. Despois, outro dos grandes problemas que teñen as depuradoras dos pequenos núcleos, moitas das que están, digamos, o elevado consumo de electricidade, e cara a reparacións ou sustitucións dos equipos electromecánicos. A que a veces queremos poñer tal, esta que é moi bonita, ten aquí, a reixa ben é automática, vai con soplante, se mete aire, eso depura mimá, maravillosamente, pum pum. Sí, pero despois aquilo, oye, ven a recibo da luz, unha pasta, rompe a soplante, hai que reparala, canto vale? Bomba. E unha depuradora, ademais, cando depende, digamos, de equipos electromecánicos, ten un problema, que cando rompe xa non funciona. O sea, moitas delas o que entra sale. O sea, aquilo fallou a soplante, ou fallou aquela bomba que impulsa as aguas hacia a depuradora, falla eso, e xa non temos depuradora, aquilo non está traballando. E, bueno, despois hai o último punto que poño, é o deficiente control durante a súa construcción. Ese é un dos graves problemas, sigue pasando, por eso,
se intenta que, oye, que as cousas se fagan ben, pero, bueno, hai un problema grande que, bueno, pues un concello, por exemplo, pues saca a licitación un proxecto para facer unha rede de saneamento, é unha obra, bueno, despois colle unha empresa, unha contrata que fai esa obra, bueno, faino, a veces faino ben, a veces faino mal, e a maioría do que fai mal. O sea, así de claro. Entonces, a súa construcción, moitas delas, pues está mal posta, as comisións non son para aquí. Ese é un dos grandes problemas. Que, bueno, aí é unha das cousas que lle digo sempre aos concellos que deberían de invertir máis aí. O sea, non vale de nada que ti te gastes 200.000 euros en facer un saneamento para que logo ese saneamento se faga mal e teñas que volver a invertir se queres poñer en condicións. E, bueno, e isto leva ao último punto que poño aí, que, bueno, para mí, que é un dos grandes problemas que é a capacidade económica dos concellos. Os concellos teñen os recursos que teñen, que, bueno, veñen, sabedes mellor tamén onde veñen, bueno, hai unha capacidade para poder facer o seu control, facer, digamos, unha planificación boa, o mantemento, o sea, un concello que teña 20 depuradoras, como que di, inda que sean depuradoras con mínimo mantemento, vai necesitar unha ou dúas personas dedicadas exclusivamente para eso. Porque unha depuradora está aquí e ti inda que botes media hora en cada instalación, o día vaise no momento e cada día visitas 5 e boa. Bueno, aquí nesta diapositiva vou un pouco a resaltar, digamos, para mí como debería de ser o diseño e as pautas que se deberían de seguir. Este é un pouco xa onde tamén xa se falou deso, de como se deberían de diseñar as depuradoras para as pequenas aglomeracións. Primeiro punto, a depuradora debe de garantir os rendimentos requeridos do punto de vertido, cumprindo os obxectivos de calidade do medio receptor. Eso que onde falábamos aí dos obxectivos de vertido, poden ser máis estrictos, menos estrictos, para pequenas instalacións non solen ser moi estrictos, salvo que se verta certas zonas que se chaman zonas sensibles, tipo Red Nature ou algo así, que, claro, aí xa te exigen unha depuración máis estricta. O segundo punto que poño, pois, é o funcionamento, digamos, eficaz para un amplo rango de caudal e carga. O sea, unha depuradora, digamos, ten que soportar que nos núcleos pequenos temos hai un problema. É o que digamos, temos unha variación moi elevada do que tanto a carga orgánica que entra como a carga de caudal. O mesmo largo do día, pois temos de noite que hai pouca xeración, durante o día a mañán hai un pico, despois baixa, ven a mediodía hai outro pico. Entonces, digamos, a depuradora ten que aguantar traballar ben durante todo o día. Despois, ten que ter un consumo mínimo de electricidade e un gasto mínimo de reparacións. O sea, non nos vale de nada unha depuradora tal que, cando rompe algo, porque alguna cousa sempre rompe, pode ser máis menos, pero sempre rompe algo. O que non pode ser, dicir, ostras, que isto rompeu aquí esta soplante, ou este generador de ozono, ou este non sei que, vale un pastizal. Entonces, bueno, hai que, digamos, diseñar depuradoras indo a sistemas, desde un punto de vista, sistemas naturais que impliquen sempre un gasto mínimo de electricidade, ou nulo, e que, bueno, as reparacións e postas a puntos das depuradoras sexan económicas. Sobre todo, por unha das cousas que suele pasar é que unha depuradora se instala e, bueno, pues, bota aí seguramente uns anos, está aí con un mantemento, digamos, escaso, e claro, depois chegas e, oye, aquilo, pois, necesitas volver a poñer a andar. E claro, non vale de nada que, como me ten pasado en moitos casos, que me concello aquí, esta depuradora que se puxo aí 15 anos e tal, e digo, isto, nada, arranca e pon outra. Porque ao final vas a gastar máis cartos, vas a gastar unha pasta nesta para poñela a punto, e despois, ainda por encima, a larga, vai te salir caro o seu mantemento, é mellor que plantees outro tipo de instalación de depuración que a larga compensa. Despois, a depuradora, pois, o que falaba un pouco antes, que,
digamos, tense que diseñar para que teña un tempo mínimo de mantemento e de explotación. Non vale de nada, pois tamén poñer unha instalación de depuración que despois, pois, necesita un mantemento que tens que estar ali todos os días, claro, pois, entonces, necesitas, digamos, diseñar cousas e implantar, digamos, depuradoras que con actuacións, digamos, pequenas, de ir ali, eso, 15 minutos, media hora, limpiar aquilo, e que a cousa máis ou menos funciona. Despois, que tamén non necesiten unha man de obra, digamos, moi cualificada para o seu mantemento. O sea, non vale de nada que, oi, aquí, isto, tal, que teño que chamar á empresa que diseñou esta depuradora ou aquela empresa que me dé eses servicios para eu facer, porque eso despois vai ser moitísimo máis caro. Se ti dependes de que unha empresa externa se realiza as funcións, que tamén non podes contratar, tamén pode ser unha idea, pero si digamos xa eso, pues necesita unha dependencia tecnolóxica porque ali leva un sistema de control para a depuración, que tal, pum pum, eso, claro, necesitan uns técnicos cualificados, pues é moito máis caro ese mantemento que non unha máis sincera. Despois, enlazando un pouco con ese punto, pois non debe haber dependencia tecnolóxica, que un pouco tamén se marcou este punto, no tema que falaba de Joaquín, que claro, non vai a romper un tornillo e teñas que ir a buscalo a Alemania. Non así en todos os casos, pero hai moito caso de eso, que dependes tecnolóxicamente do fabricante para calquer reparación ou sustitución. E despois tamén unha fácil xestión dos fangos e residuos sólidos que xenera, o sea, as depuradoras xeneran uns residuos sólidos, nos desbastes, xeneran residuos, digamos, de fangos, nas decantacións, nos procesos biolóxicos, e grasas, e areas, e todo eso tense que esperar. Entón, bueno, a súa xestión tamén se xa fácil, que non teñas un sistema de depuración que che dé un moitísimo custo poder extraer esos fangos ou eses residuos sólidos. Este, como digamos, aquí estos o vistes onte, pero un gráfico que a mí me gusta moito porque non só, digamos, explica un pouco o que, pues, tipología de saneamento e o que hai que actuar. Temos o saneamento autónomo, de pequenas casas aisladas, e aí, digamos, pois, hai que sanear esas casas aisladas, pois o normal é poñer que instalen unha fosa séptica. Despois temos un saneamento colectivo de proximidade, que é o típico de 2 ou 3 casas que hai, digamos, xuntas, ou unha pequena urbanización que se fixo, e que esa sanea independientemente. Despois temos unha aglomeración rural, que, digamos, son pequenos núcleos que, digamos, podes xuntar e levar a súa toda. Xuntar todo se pode xuntar, o que pasa que hai que ver se é viable xuntar ou non. Porque aí, bueno, se núcleos parecen un esquema moi pegados, pues, bueno, imaginamos que entre cada núcleo pues, hai 500 ou 600 metros. 500 ou 600 metros son 500 metros de colector, vale un coste. Se ainda por encima hai que facer un bombeo, bueno, eso xa hai que mirar moi ben. Si non resulta mellor facer unha instalación de depuración para ese pequeno núcleo e non facer un bombeo. Imaginarvos un núcleo de 100 habitantes, facer un bombeo vale casi tanto que poñer unha instalación de depuración por gravedade. Pois si cada momento as cousas, sobre todo se entre eses dous núcleos non temos apenas vivendas, non ten sentido facer unha rede. Entón, aí é onde, digamos, para mí, isto é o que máis hai no rural, pequenas varias aglomeracións, que a veces se poden xuntar ou non xuntar, e aí é onde realmente hai que facer unha planificación. Hai que ver o conxunto, o que se fixo hasta ahora é facer unha rede naquel núcleo, facer outra rede naquel outro núcleo, unha vai para aquí, outra vai para outro lado, claro, agora tes as redes feitas e diste, isto podo xuntar para aquí, non, é que eu quero xuntar, porque tal, daqui fago un bombeo e xa levo a 50 metros e teño a rede do outro lado e xa, tal, teño que facer un bombeo. Eu habendo diseñado ben a rede, non teñas que facer o bombeo ou facer menos bombeo. E, bueno, pois o saneamento asociado a un núcleo, temos, digamos, un núcleo concreto, facemos as súas redes dentro do núcleo e levamos a unha instalación de depuración. E o sistema máis existe, un núcleo totalmente aislado. Para mí o que máis hai no rural é onde hai máis que planificar, digamos, onde temos unha aglomeración rurales, unha vacía,
que digamos unha zona que digamos verte hacia un río, un regato, onde temos que mirar de si compensa xuntalos, non xuntalos, se os xuntamos vamos a facer unha dar máis grande. Si a veces compensa facer un bombeo, outras veces non compensa, eso é moi relativo. E, bueno, todo eso irá ao medio acuático natural, digamos, ao medio receptor, saneamento colectivo de proximidade, o saneamento autónomo, incluso un saneamento asociado a núcleo pequeno, e o normal é o bo é vertelo por infiltración ao terreo. A infiltración ao terreo o bo que ten que non agrede directamente o medio, o regato, e un pouco que hai que buscar é, digamos, agreder o mínimo posible o que é o medio receptor. E, bueno, no do caso, aí o que vemos aí abaixo é que, bueno, temos medio acuático, sea río, sea mar, menos sensible, normal, ou sensible, zonas protegidas. E cando é menos sensible ou normal, as instalacións de depuración son sinxelas, só podense poñer instalacións de depuración con costes de mantemento moi baixos. Cando xa son zonas sensibles, aí é onde hai problemas. Xa nos empezan a dicir os organismos de cuenca que temos que eliminar nitróxeno, que temos que eliminar fósforo. Eso de eliminar nitróxeno e fósforo é moi fácil na teoría, pero moi difícil na práctica. A maioría das depuradoras de núcleos medianos, como por exemplo o núcleo Tomiño, que seguramente é unha depuradora de tipo carrusel, unha depuradora de tipo carrusel, teóricamente ten nitrificación e desnitrificación, pero eso seguro que non funciona, porque para funcionar eso hai que ter a depuradora moi controlada, e se tens, por exemplo, elevadas infiltracións de aguas pluviais, eso xa é imposible. Bueno, ahora este segundo bloque, digamos, onde vou a falar un pouco do que é o sistema de depuración que nos facemos. Bueno, o sistema de depuración está todo feito en hormigón armado. Para mí é o material mellor que hai para facer todas estas cousas. O hormigón dura toda a vida e que ten algún problema que tal, se pode reparar, se pode volver a poner en funcionamento. Outros tipos, de plástico, de ferro, de tal, eso, a maioría das veces, tens que arrancar e poñer un. Bueno, o primeiro que temos é unha arqueta de desbaste. Este sistema de depuración, digamos, está orientado para núcleos de menos de 1000 habitantes, pero, bueno, sobre todo, o que máis hai son núcleos de menos de 500 habitantes, e, digamos, ten un sistema na página. Digamos, a auga entraría nunha arqueta de desbaste e saldría previamente con unha arqueta de registro e toma de muestras, e para que funcione este sistema necesitamos unha diferencia de cotas entre entrada e salida, digamos, entre a entrada que nos chega o colector e a salida, digamos, o punto vertido, se é o regato ou infiltración ao terreno. Pero necesitamos un desnivel para aproveitar a enerxía potencial que nos dá a gravedade. E tampouco necesitamos ningún mundo, se poden plantear con 2 metros de desnivel, cando son pequenas depuradoras, menos de 200 habitantes, se poden plantear incluso con 2 metros de desnivel podemos plantear perfectamente unha instalación de depuración. Canto máis mellor, eso está claro. Máis enerxía, máis que o que temos aquí hai un proceso biolóxico onde as bacterias se encargan de oxidar a materia orgánica e consumen enerxía. E esa enerxía temos que quitar de algún lado, ou quitamos do ambiente ou metemos con electricidade. Bueno, o primeiro que temos é unha reixa de desbaste en principio manual. Cando son pequenas instalacións e se pode plantear que a depuradora por gravedade é unha tontería levar enerxía eléctrica á planta, porque moitas veces o levar unha cometida eléctrica a unha edad que está lá, pois Fenosa ou a compañía eléctrica X che cobra un pastizal, así de claro. A veces vale máis que a propia depuradora. Non é o primeiro caso, ni será o último. En pequenas instalacións, pois unha reixa de desbaste manual é perfectamente válida. Cando falamos xa de instalacións de 400, 500 e dai para arriba, aí sí que xa é máis recomendable pois poñer unha reixa automática, por si non necesitas estar ali moitos días. E, bueno, unha reixa automática, un equipo moi sinxelo, cun consumo mínimo, é un motor reductor que forma unhas poletas para limpiar a reixa nas horas.
non solen fallar ni romper, e se rompen tampouco non son moi caros de arrombar. Bueno, o primeiro elemento, despois do pretratamento, digamos, o tratamento primario, que aquí neste caso nos facémoslo cun tanking hop. É un decantador de gestor, e, digamos, a agua entraría pola parte superior, saldría tamén pola parte superior, digamos, o tanking hop ten dúas partes diferenciadas. Ten unha zona superior, que é a zona de decantación, e a zona inferior, que é a zona de digestión. Esas dúas partes están divididas, digamos, están un pouco divididas por unha peza que se chama un deflector, que divide as dúas zonas, e o que tamén fai é que, digamos, a auga, digamos, que entre non remenxa nos fangos o mínimo posible. Esta é a diferencia máis grande o outro equipo que se sole poñer moito, que son as fosas sépticas. O tanking hop, digamos, vai en vertical, as fosas sépticas vai en horizontal, pero para mí, do meu punto de vista, funcionan moito mellor os tanques sin hop, sobre todo en Galicia, por o tema de que aquí chove. E por moito que teñamos a rede separativa, temos infiltración polas tapas dos pozos, entre algo tal, aumenta o caudal, entra en sobrecarga hidráulica, e nunha fosa séptica temos sempre un arrastre de fango. Un arrastre de fango que o que facemos é mandar fango hacia o tratamento biolóxico posterior. O que fai é saturalo e, bueno, fai maravillas. Deixa a depuradora perfecta para seguir traballando. Ademais, o tanking hop, o que ten que ir en vertical, o fango, digamos, queda na parte inferior, vais apelmazando e vais adquirindo moito mellor que unha fosa séptica tradicional. O fango que se recolle, unha vez ao ano, unha vez cada 2 anos, dependendo, digamos, do dimensionamento, pois hai que facer unha extracción de fangos. Igual que nunha vivenda unifamiliar un ten a súa fosa séptica e pode utilizar ese fango que ten a fosa séptica para facer compost, agora que, digamos, está bastante de moda o tema de facer compost, é perfectamente válido. Hai moitas empresas que collen lodos de depuradora para mezclar con residuos vegetais de biomasa para facer compost. Temos aí un fango que está totalmente digerido, é un abono perfecto. Hai un problema que está aí, tropeza co tema das normas de sanidade, que si ese fango pode ter cousas, pois eu digo que nunha vivienda, cada un sabe o que ten, pode facelo para mí sin problema ningún. Xa no tema de pequenas depuradoras, topas coa normativa, topas coa legislación, e na que teñas ali unha maravilla, eso non lo podes usar porque o lo tienes que analizar e non sei que, non sei cuánto, e claro, despois ao final, entre que analiza, non sei que, xa igual se chavale máis caro que pudiere, leva o gestor e que o bote por aí, a donde sea. Muchas veces botase, a maioría das veces, ás redes para outras depuradoras grandes que teñen tratamento de fango. Pero, bueno, sí que hai unha cousa que a Administración Hidráulica de Galicia ten que pensar que facer cos fangos. Hai que pensar de facer outras cousas con fangos, non coller e botalas a outras depuradoras máis grandes. Hai que, o penso que o fango este se pode reutilizar perfectamente para hacer compost, para poder abonar en prados, nos montes. Bueno, o seguinte elemento que temos é o, digamos, o lecho bacteriano, que é o reactor biolóxico. O lecho bacteriano, digamos, é un tanque, leva un relleno plástico dentro do seu interior, e a auga entra pola parte superior, se distribúe o máis eficientemente posible a través dun distribuidor, se percola a través dese relleno plástico onde están adheridas bacterias que o que fan é oxidar a materia orgánica. Son as mesmas bacterias aerobias que hai na depuradora de tomiño grande. O sea, ao final, nas depuradoras hai moitos tipos, moitos diseños, parecen moitas moi distintas das outras, pero ao final os procesos que hai son prácticamente os mesmos. Procesos físicos de decantación e procesos biolóxicos de oxidación. Antes temos, bueno, unha cámara de descarga, que, bueno, este é un sistema, digamos, orientado para pequenos núcleos. Entón, como temos rangos de caudal moi baixos, introducimos unha cámara de descarga que simplemente é unha arqueta que leva un volquete que o que genera é unha forza hidráulica. O volquete vai se enchendo de agua, chega ao seu peso crítico, bascula, genera unha forza hidráulica que fai mover o distribuidor rotativo del solo. Despois xa vos enseño despois un vídeo.
bueno, o lecho bacteriano, aí se ven, leva unhas tuberías de ventilación para o que é ideal. Un lecho bacteriano, tamén chamados filtros biolóxicos, unha das cousas máis, o sea, os dos puntos máis importantes que ten, aparte do que o relleno plástico, que hai moitos tipos, e tal, é o primeiro, a correcta, digamos, dispersión do fluido sobre a superficie do lecho e despois a aireación. Se ten unha mala aireación, non vai haber oxidación biolóxica, entonces eso vai a funcionar nada eficientemente. Como último tratamento, digamos, levaría un decantador secundario, porque, bueno, no lecho bacteriano hai un crecemento de bacterias que en algúns casos se necesitan, outros non, e necesitamos, cando se necesitan, decantamos con outro decantador, que, digamos, podemos pasar, pode ser máis pequeno, o sea, normalmente máis pequeniño, e tal. Na maioría dos pequenos núcleos, moitas veces non se necesita, por objetivo de vertido, non se necesita poñer un decantador secundario. E eu moitas veces o que fago é sustituílos por pozos de infiltración ao terreno, para en vez de coller e vertelos a un regato, que, digamos, se vertan directamente ao terreno. Bueno, digamos, este sistema, digamos, pues ten un nulo consumo de electricidade, funciona coa propia enerxía hidráulica e a gravedade, e, bueno, para nós, digamos, é o sistema ideal que hai para poblacións menores de 1000 habitantes, onde temos unha reducción da DBO de coaxión de suspensión en nitróxeno amoniacal. Eso non significa que elimine o nitróxeno, simplemente oxida o nitróxeno amoniacal a pasarlo a nitratos, tamén dependendo de como se dimensione o filtro biolóxico, ata os valores permitidos polas administracións hidráulicas. Ten un reducido de sinxelo mantemento, aí, digamos, o mantemento que hai, pois, limpiar a reixa de desbaste, limpiar o distribuidor, que co tempo sempre se vai obstruindo, e despois unha vez ao ano, unha vez cada 2 anos, dependendo da instalación, faz unha extracción de fangos, o sea, o mantemento, ir ali, como quen di, en 15 minutos, marchar. Son depuradoras robustas, fiables e moi duraderas. Como falaba antes, son feitas en hormigón, e, pois, hai outros equipos que son feitos en acero inoxidable, como as reixas, como o distribuidor, digamos, son depuradoras para telas aí e que van a durar moitos anos, que é unha das cousas que penso que é dos puntos máis importantes. Integranse moi ben no entorno, poden ir, normalmente van enterradas, o único que vas a ver son as tapas, e, bueno, dispoñen de distribuidor de vacío hidráulico, e o recheo plástico biofil, que é o que nos solemos máis traballar, os paso nas muestras. No tema dos recheos plásticos hai moitos tipos, e, bueno, sempre hai algúns mellores, e tamén, dependendo para que caso, hai que utilizar un tipo de recheo ou outro en función da súa superficie específica. Esta é unha tecnoloxía amplamente estudiada, contrastada e implantada por todo o mundo. Isto quere dicir, é unha tecnoloxía que, como di, casi inventouse hai casi 200 anos. Ou, se casi teren mitos os romanos, se facían algún tipo de filtros biolóxicos con grava. Agora utilizanse recheos plásticos, antigamente usábanse recheos de grava. A grava funciona perfectamente, pero, bueno, a grava que pasa que necesitas máis volumen. Os recheos plásticos o que viñeron é un pouco a achicar o espacio, porque teñen moita máis superficie específica, o sea, poden ter máis cantidad de bacterias, co cal, en menos espacio, en menos volumen, son capaces de depurar a mesma cantidad de agua. Ademais, para mí, o mellor de todo é que a grava, os recheos de grava, hai moitos problemas de colmatación, porque entre que medra, digamos, a biopelícula, o sea, as bacterias forman unhas capas e van medrando, e entre que a gestión sempre é mala, sempre acaba pasando demasiada carga ao fango dos decantadores, acaban colmatando os lechos. E os recheos plásticos, o que teñen moitísimo volumen hueco, é moito máis difícil. Tamén nos vin moitos taponados. Pero, bueno, eso xa porque, como falaba antes, o mantemento, en moitos dos casos, é nulo. Este é o recheo plástico. Vamos pasar unhas muestras para aí, que surgen. Creo que apareceu algo así por aquí polas
orillas do Miño, que dices que se fundira un barco, como podemos... Algo así. Non me extrañaría nada, calquera depuradora por Acuérdame aí... que apareceu hai 3 anos, estaba toda a costa chea de que dicen que seguramente algún contenedor con estas pezas Eso é unha depuradora. de unha depuradora. Sí, unha depuradora, imagínate igual arrancar unha depuradora por aí que había por aí, a la marchou e fuera. Porque, bueno, é moi difícil que escape de dentro do tanque. Eso sirve para airear, digamos, ¿no? Vamos a ver, este recheo plástico, digamos... Xa, pero que está furado para que... Claro, vamos a ver. máis. Si comparades eso, como falaba antes, entre o que é a pedra e o que é os recheos plásticos, vamos a ver, como ese é o que nós máis utilizamos. Para min, digamos, tamén, no que é relación calidad-precio, é dos mellores. Para o tema este de pequenas instalacións. Hai moitos outros tipos de recheo. A ver, este recheo plástico en concreto ten 160 metros cuadrados por metro cúbico de superficie específica, o sea, superficie para adherirse bacterias, e a grava estamos falando de prácticamente a mitad ou algo menos da mitad. Por eso decía que a grava, con grava os filtros necesitan ser moito máis grandes. E ao final, esos son caro, claro está, pero despois compensa. No final acaba compensando. E sobre todo, polo tema de que isto comparado coa grava, o que ten, digamos, moito volumen hueco e para min o que protexe frente ás colmatacións. A grava por máis. A grava tens que ter un bo pretratamento e un bo tratamento primario e controlalo moi ben para que non che pase moita demasiada porquería, senón colmátalo. Se o colmatas, bueno, coller, vacialo cunha pala e volver a botar. E estos tamén se colmatan, eu xa teño visto moitas colmatadas, pois, bueno, estamos falando de casos extremos que, claro, aí é que... Si bota a depuradora de zanos que ali non van, normal, aí non hai nada. Pero bueno, a mí este é o que máis me gusta. Ademais ten unha superficie rugosa, cousa que outros non o teñen, co cal sempre mellora a adherencia das bacterias. E ademais a súa morfoloxía non é recta, hai moitos outros rellenos con paredes rectas. Esta morfoloxía así ondulada tamén moito que permite que, digamos, a auga váyase movendo e aumenta o tempo de retención da auga dentro do que é o filtro biolóxico, co cal mellora moito a depuración. Para mí, digamos, é un dos mellores. Bueno, aquí hai un vídeo que aquí non me sale, pero bueno, vou poner a aprovechar de ser. Este é o distribuidor como funciona, que, digamos, entra agua nunha cazoleta, neste caso de poliéster, leva un eixo que vai colgado da tapa e o edificio de salida no mesmo sentido e, digamos, o que fai é distribuir uniformemente agua sobre a superficie de lecho. Se non se fai eso, se a agua entra nun punto solo do lecho, o que fai é que, bueno, ti dimensionas ali, pois, 20 metros cúbicos de relleno plástico, realmente despois estás utilizando a mitad. Mitad, porque despois algo así tal, porque tes moitas zonas mortas no reactor que non... Vale, entonces... Eso é o medio do proceso, non? Eso é a parte do medio do proceso. Sí, eso é do lecho bacteriano. Eso, digamos, o distribuidor, que vai no ser o lecho bacteriano. E agora vos poño aquí outro vídeo que, digamos, un pouco como vai funcionando un pouco a depuradora. Tanque primario, entra agua no tanque primario, aí decanda o gordo, digamos, no tanque primario, unha fosa séptica, como que pode ter cada unha a súa vivienda, digamos, para viviendas unifamiliares é o mesmo, pequenininho, é o mesmo, vai unha cámara de descarga, que cando se enche volta, genera unha forza hidráulica para mover o distribuidor. O sea, a cámara de descarga é necesaria porque en momentos de baixo caudal a forza hidráulica que trae a auga, que é un caudal moi pequeno, non é suficiente para mover o propio distribuidor. Vamos a ver a presentación. Mas o distribuidor rotativo é unha cousa moi sinxela, funciona por superpeso e non... Tamén hai, os distribuidores rotativos utilizanse nos lechos bacterianos, incluso grandes, hai lechos bacterianos de 20 metros de diámetro, de 30, pero bueno,
aí xa vamos falando de exhibidores que xa van con motor reductor para facer o seu giro, porque, bueno, hai que controlarlo. Bueno, este outro esquema, digamos, problema que non hai diferencia de cotas. Bueno, pode ser introducir un bombeo intermedio, o lecho materiano vai en superficie e facemos o mesmo proceso. Simplemente o único que vamos a ter, aí sí que hai que levar enerxía eléctrica, pero bueno, digamos, de todo o que podemos ter aí, é simplemente un pozo bombeo, que normalmente xa nestes casos tamén, se a población é grande, o pode tamén colocar unha reixa automática, pero bueno, temos un pozo bombeo, ademais é un pozo bombeo que non é como os pozos de bombeo das estacións que hai por aí. O pozo bombeo está moi protegido, pos unhas bombas boas e duran moitos anos. Está protegido polo tanque, non vai a chegar as típicas toallitas, nin cosas desas que son os graves problemas dos bombeiros. Entón que, bueno, os bombeiros unha instalación pequena non teñen un custe moi elevado. Ten un custe cando se implanta, eso sí. Bueno, antes tamén vos falaban dos procesos combinados de combinar tecnoloxías. A mí unha das cousas que máis me gusta hoxe en día é combinar as tecnoloxías. É unha das depuradoras que máis estamos agora facendo, combinando, sobre todo cando se trata de depuradoras un pouco máis grandotas, que tes un medio sensible ou queres facer unha depuración máis estricta, é combinar o sistema, digamos, de tanque Hofe de lecho material cun humedal artificial. Humedal artificial, ou como a mí me gusta chamarlle, un biofiltro plantado, porque ao fin e ao cabo, un humedal artificial é unha balsa no terreno, de 1 metro de profundidade, rechea de gravas, e a auga entra por un lado, vai avanzando e se recolle polo lado contrario. Ao fin e ao cabo, ese é un biofiltro que lle poñemos plantas máis ben para que quede bonito. As plantas tamén colaboran na depuración, pero realmente o que depura non son as plantas, o que depura é o propio biofiltro. Non deixa de ser como fora un lecho bacteriano, pero un horizontal. Que pasa? Que aí non é un medio aerobio totalmente, aí non é un medio aerobio na superficie, despois é facultativo, despois é anaerobio, hai un pouco de todo. Aquí o humedal artificial máis ben está sempre tratado como un, digamos, humedal da fino. Digamos, xa temos un tratamento primario, temos un tratamento secundario e facemos un tratamento da fino con humedal, por lo cal, onde se falaba que un humedal, pois, para facer o tratamento necesita de 4 a 6 metros cuadrados por habitante equivalente. Aquí, dependendo un pouco como dimensionemos o lecho bacteriano, podemos estar falando de entre 0,5 e 1 metro cuadrado por habitante equivalente. Son cousas máis pequenas. Porque, bueno, tamén os humedales son moi bonitos, pero teñen un grave problema que necesitan moito espacio. Estamos falando de, si por exemplo, un sistema, digamos, tamén para non facer bombeo, pois sería, en vez de quitamos o bombeo, quitamos o lecho bacteriano e facemos un humedal. Ponemos eso, tratamento primario, tanque en Hofe ou fosa séptica, e despois un humedal artificial. Pero aí estamos falando que o humedal necesita entre 4 e 6 metros cuadrados. E necesita tanto, porque como antes se falaba, é un proceso, digamos, de depuración lento. E necesita o seu tempo. Ademais, é que ten o que facer grande para que, digamos, se dure moitos anos. Se o faz pequeno, o que fai é que durante o primeiro ano, o segundo ano, non funciona ben, pero despois colmalas. E iso é así. O sea, o humedal non é nada novo, agora hai moitas cousas e moitos tal, pero o humedal é de todas as vidas. O sea, un dos sistemas de depuración máis antigos. Bueno, este sistema, que é o humedal artificial como tratamento de fino, e aí podemos plantear depuradoras e diseñar depuradoras con elementos moi elevados, tanto en DBO, en DQO, en suspensión. Podemos reducir aí grandemente o nitróxeno, o fósforo, e incluso patóxenos. Non para chegar aos valores de patóxenos, pero sí que os humedales, digamos, é un filtro tal, e consigue facer unha boa reducción, incluso de microcontaminantes, que agora están tamén tan moito de moda. Son sistemas tamén que se integran moi ben no entorno, e son tamén, son moi resistentes ás sobrecargas hidráulicas e orgánicas, xa o propio lecho bacteriano é moi resistente ás sobrecargas, e o humedal ainda é máis. O humedal, digamos, lle ven unha sobrecarga de 3 veces o que tal, non ten problema, porque o has dimensionado, se faz moi pequeno, non? Eso sí que xa non funciona, pero facendo, digamos, ben dimensionado, o humedal aguanta moi ben as sobrecargas hidráulicas, e tamén orgánicas. Digamos, ten tempo de retención. Ao final, o tema das aguas residuais urbanas
que son amplamente coñecidas e se sabe perfectamente o que hai, son solamente aguas fecais. É un problema de metros cuadrados, non é un problema de tecnoloxías. Tecnoloxías... Agora dáselle moitas voltas ás tecnoloxías, mezclanse, fanse distintas configuracións, que ao final todas se basan no mesmo. É un problema máis que de outra cousa de metros cuadrados. En Galicia os metros cuadrados sempre é unha das cousas máis complicadas de conseguir. Este sistema consigo un salto de herramientas porque aí xa podemos facer, no sistema como podemos facer, bueno, tamén por bombeo, xa podemos facer, digamos, recirculacións, o cal melloras moito que son os rendimentos para conseguir objetivos de vertido, como antes días en Matala, que había objetivo de vertido 1, que é un tratamento primario, objetivo de vertido 2, que sería o tratamento primario de Tanquinhoff e lecho bacteriano. Eso a maioría dos pequenos núcleos é o que se exige. Objetivo de vertido 3, que xa sería, digamos, pues, introducindo un decantador secundario. Digamos, unha línea como esta poderes conseguir hasta incluso objetivos de tratamento de carga. Tamén se reducen os fangos helados, porque xa non temos un decantador secundario, un humedal, tamén nos vai, digamos, recortando esa cantidad de fangos, que ten que ser ben dimensionado. Podemos ter aí unha depuradora para 300 personas e poñer un humedal de 50 metros cuadrados, non? Xa seguida o formatamos. E además, o humedal artificial, o plantealo como tratamento de fino, sempre vas a ter menos problemas de colmatación, por lo que estábamos falando. Digamos, aí checa moita menos carga, tratamentos ademais da fino, non lle están entrando fangos como lle poden entrar nos outros casos, e digamos sempre che vai a durar moito máis, porque os humedales tamén se colmatan, o sea, non é dicir eu planto aquí un humedal, tal e que cual, e isto me dura toda a vida, non. Hai moitos casos implantados e tal, e ao final todo se colmata. Bueno, vamos con as fotos, que, bueno, esta é unha depuradora, é moi bonita, ten unha organización preciosa, digo eu, a veces tampouco fai falta facer farolas ni facer muros de pedra alrededor dos tanques. Esta está moi bonita para presentar en foto, pero bueno, esta vale bastante máis a organización que a propia depuradora en sí. Estamos falando de unha depuradora para 150 personas. Ten o tanque copa arriba, onde están as tuberitas estas que se ven, esas chimeneas, ese o lecho bacteriano, e esta, bueno, unha depuradora que vai por gravedade e que ao final non se ve, pero que hai un pequeno humedal artificial. Todo por gravedade. Aquí, neste caso, todo se faz. É toda outra instalación, onde hai o primeiro elemento que vemos na parte dereita. Temos aí o Tanquinhoff, antes a banqueta con reixa, entre medias temos a cámara de descarga, o lecho bacteriano que se ve aí coas tuberías de ventilación, e pois en baixo temos un decantador secundario, que é unha depuradora para 500 personas. Digamos, está nunha zona onde hai pendientes, unha zona óptima para poñer un sistema de depuración que traballa perfectamente e non necesita de enerxía eléctrica. Bueno, aquí neste caso non lle viña mal de que a reixa fora automática, porque senón van ter que estar limpiando bastante a menudo. Esta é outra instalación, igual deste mesmo sentido, temos o Tanquinhoff, que está na parte de arriba, como se ve ben, e aquí abaixo o lecho bacteriano, se ven as tuberías, o que se ven son as cámaras. Este é un lecho bacteriano, xa en superficie, aquí hai un bombeo previo, que se ve aquí na margen inferior dereita, temos o bombeo, e a auga vai hasta arriba. Este, bueno, un lecho bacteriano de 6,50 de diámetro, aquí neste caso, tuberías de ventilación, ten aí uns orificios na parte inferior, que é o que fai ventilar o lecho. Alá ao fondo, se vedes, hai tamén unhas balsas que se ve de grava, son dous humedales. Naquele tamén tiñan plantas, ou se día ten dos. Para mí é unha das mellores depuradoras que se poden plantear. En plan de, está en Porto Novo, César de Santiago. Entón, para mí, unha das mellores depuradoras que se poden plantear para alcanzar objetivos de vertido, que o mellor que non necesita. Neste caso, por exemplo, foi unha obra que o humedal foi a mellores, foi unha mellora que propuxo en Lloego con un proxecto de Aguas de Galicia. Aguas de Galicia, pois, propoñer melloras. Ahora non, ahora xa quitaron os rodeos, ahora a lo mejor postor.
Ahora a lo mejor, pues ahora que por lo menos, oye, propoñer a melloras, bueno, melloras aquí que puso, podéis facer un humedal artificial. Pues non é o mesmo, pois ter unha calidade de vertido de objetivo de vertido 3, como quería esta instalación, que tamén ten decantado secundario, se ve aí máis tirita. Oye, pasamos aí un objetivo de vertido 4. Parte dos humedales, como tratamento da fino, consiguen unha auga con, digamos, non para beber, claro está, pero unha auga cada vez clarificada, limpia, unha auga, sobre todo como tratamento da fino. Por menos nestes primeiros anos, nos 2 anos que leva de explotación, está dando uns parámetros de vertido moi bons. Bueno, digamos, aquí deixamos un pouco que son as pequenas depuradoras para aglomeracións, e agora vamos a centrarnos un pouco no que é o caso dunha vivenda unifamiliar. Na vivenda unifamiliar, nós temos unhas pequenas instalacións, que, bueno, tengo aquí a cousa moi bonita, pero, bueno, vese perfectamente. Este é un plano típico con unha instalación de depuración para unha vivenda unifamiliar de 4 ou 5 personas. Temos despois aí para o que se queira, digamos, de población. O primeiro elemento aí non se pone unha reixa de desbaste, porque, bueno, aí ven a auga da propia casa, sabemos que na casa non botamos cousas gordas, non? Temos unha rede de saneamento onde todos temos unha tapa de aldeado diante da porta, onde ao final, non sei por qué, pero acaban chegando de todo. Pero, bueno, neste caso, pues, temos un pequeno parking off, ¿no?, de decantación de gestión, que é a fosa sede ou que sería a fosa séptica. Faría o mesmo que no caso anterior, decantaría, digamos, o que son os sólidos grosos, que despois unha vez o ano, unha vez cada 2 anos, ou cada 3, un pouco do tamaño que este dimensionado, pues aí fais un vaciado deses bancos, por gestor autorizado, e fuera, ou podemos reutilizar incluso para o noso composto, que unha arqueta de inspección, porque obliga a administración. Vamos a ver, igual que para unha depuradora grande, pequena, mediana, de 50, de 100, de 1000, 2000 habitantes, hai que ter unha autorización de vertido, legalmente, para unha vivienda unifamiliar tamén hai que pedir unha autorización de vertido. Por cousa que se faga, pero legalmente hai que pedir. Pues, bueno, é bo para ter un registro, a administración é bo que teña eso para poder facer un registro de todos os puntos de vertido, porque hai unha cousa que nadie se dá conta de que, bueno, eu teño a miña casa, teño a miña fosa séptica, eu teño a súa casa, teño a súa fosa séptica, e eu digo, bueno, quero facer un pozo de agua, a barrera, tal, pum, pum, e lo vou a, bueno, quero, bueno, legalizar, que como ten que ser, o sea, bueno, legalizar, a administración hidráulica, por exemplo, ti falo o pozo, como fixo moita xente, fixeron o pozo, e claro, e o pozo sale de aguas fecadas. Non podo utilizar este pozo para beber. Me cacho na mano. Pois eu, a miña fosa séptica non é porque está no outro lado, que pode ser. Pero mellor é a do veciño. É claro, a do veciño si ten a instalación declarada, o que fixo o pozo non o declarou, se chincha con el pozo, colles e faz outro si queres. Ahora, se o veciño non ten a fosa declarada e ti si que declaraches o do pozo, o veciño ten que quitar o... É onde están vindo a maioría dos rollos entre veciños, todas estas cousas. Xente que, non, eu teño tal, teño que declarar a fosa séptica que teño, que comprei en Rúa hai 20 anos, e tal, o problema é que o mesmo, prácticamente, este é o mesmo sistema que se ponía hai 20 anos. Funciona hai 20 anos e sigue funcionando ahora porque as aguas non cambiaron. Sobre 1000 euros. 1000 euros. Todo o que é o sistema, estamos falando dunha fosa séptica. Hai unha que nos fan aquí a nós que é un buraco na terra. Non sabe, non solamente o que é o tanque off, digamos despois o tema do drenaxe. Unha das cousas máis importantes para mí no tema de viviendas unifamiliares é onde hai os problemas que casi todos veñen de aí, é polo tema de as fosas sépticas que hai nas casas, é polo tema do drenaxe. Moita xente e di, vou comprar ali, non, comprei ali na ferretería, unha fosa séptica ali, tal, moi ben, plástico, tal. Depois a auga vai po terreno, xa non fai ali un pouco, botei ali un buraco, botei ali un pouco de fava e agua. Ese pozo satura ese momento, despois os trae, que non me ven auga para atrás, non me dá filtrado, que é moi importante a infiltración.
infiltración e o todo. A infiltración, aparte de facer, digamos, o vertido de forma indirecta por infiltración ao terreo, tamén é un sistema de depuración. Aí, digamos, pues, unha grava e tamén se vai, digamos, depurando a auga antes de chegar, digamos, ao que son as augas subterráneas. Vamos a ver, a infiltración ao terreo ben podese facer con zanxas filtrantes ou ben con pozos filtrantes. Ou lechos filtrantes, hai moitas variedades, ou con filtros verdes, hai moitas variedades de filtración. O tema é que, digamos, se o faz con zanxas ou faz con filtros verdes, necesitas superficie. Quando che vale facer unha zanxa filtrante de 5 metros de largo e hai penitas, non? Eso satúrase menos de nada. Os pozos filtrantes, a ventaxa que teñen é que en moito menos espacio consigues a mínima de infiltración que con un terreno que o nivel práctico é moi alto. Bueno, aí xa estamos falando dos problemas. Bueno, normalmente estás en capas de arriba, estamos falando de 2 metros de profundidade, non só de haber esos problemas. Que dimensións necesitan? Pois estamos falando de os tanques son 1 metro de diámetro, estamos falando que en total necesitas un espacio, digamos, de facer excavación de 2 metros por 5 de largo e 2 metros de profundidade. 5 metros. Digamos de excavación. No, eso se cubre, quedaría un pozo. Ah, sí, no, despois o único que é sí, hai que deixar unhas tapiñas de registro para poder saber tal, porque facer vaciados e saber onde está. Pode ser coller enterrar e penitas, non? Como non se sabe que está, posiblemente ti ali non ver nada. Ou deixala ali no paseo, que se mete moitas e queda despois pavimentado por encima, con as súas tapas de registro, como se for unha rede, como lá configurar. Eso, digamos, este é o que se diría debaixo da terra. Tipo arriba podelo deixar en plan, aquí non se ve nada. Pero non marco moito importante o tema de infiltración ao terreno. Isto, bueno, o sistema é válido para vivendas unifamiliares, ata 25 habitantes, salvo que se verta a zonas sensibles, onde aí a administración hidráulica ya te dice, non sei que, non sei cuánto. Isto incluso para cousas de 2, 3 casas que xuntas tamén valería para os 25 habitantes. Non, as administracións non dan problemas para facer solamente un tratamento primario. Digamos, este sistema, digamos, é o que cumpliría un objetivo vertido 1, que é o objetivo vertido máis básico. Pero, bueno, tamén cada un pode facer o seu sistema de depuración e pode completalo. Aí pode poñer un pequeno lecho bacteriano, podemos facer un pequeno medarcillo e facer, o sea, virguerías e ter unha auga, incluso despois facer como teño feito en algún diseño e depois implantalo e de facer un estanque todo para patos e tal, pero bueno, podese facer moitas. O sea, al final está o que dicía antes, o sea, a depuración de aguas residuais urbanas é un problema de metros cuadrados, non é un problema de tecnoloxía. Tecnoloxías aí as que iramos. Os sistemas naturales funcionan, pero necesitan metros cuadrados. Eso está claro. O sistema non necesita ningún aporte de enerxía externo, máis un custo de mantemento, é facer unha extracción de fangos, anual, bianual. Esta é unha depuradora en formigón armado durante toda a vida, non son de plástico. Eu os digo así de claro, hai plástico e hai hormigón para facer estas cousas, plástico e plástico, hormigón e hormigón. O vertido faise de forma indirecta por infiltración ao terreo por pozo filtrante. Digamos, un sistema de depuración natural que utiliza procesos de depuración, temos a grava que se vai infiltrando no terreno. Como veas aquí, digamos, o pozo filtrante simplemente son uns arillos que levan uns datos perforados e aí non se ve nada ben, pero hai unha línea negra tal, aí hai un recheo de grava entre 50 centímetros e 1 metro, e metes un relleno de morrillo ou superior, que temos escombro de facer a casa que tal e que cual, a mí nos vale, con tal de que non teña demasiado fino, nos vale ese escombro, que ten que haber é un recheo para que, digamos, teñamos o máximo superficie de infiltración para ter a maior capacidade. E isto tamén influye en o tipo de terreno. Por exemplo, en Tomiño, pues, bueno, un terreno de tipo canto rodado, con, a veces máis arcilla, menos arcilla, pero non é un terreno malo del todo para infiltrar no terreno. É un terreno arenoso. Ali prácticamente se infiltra solo, pero bueno, tamén hai que facer o vaciado da fosa, porque se non facemos o vaciado do que é a fosa, pues, enchese de fango, acaba pasando o pozo filtrante e acaba saturando o pozo filtrante. E o que había antes, o que era o pozo negro de toda a vida, basicamente é un pozo filtrante. Era unha cámara que se facía, pum pum,
aí iba todo, pois ibas infiltrando no terreno. Pasa que, bueno, indo hoxe en día, eu vexo moitos casos de facer pozos negros, porque claro, facían pozos negros, facían un pozo ali de arillos, dun metro, e ali se llaman con terra. Os pozos negros como se facían antes, pois era un bicharraco enorme que collían ali 10.000 litros e eso tal. Moitos eu vejo por aí, teñen problemas, claro, pétase un pozo negro, eso non é un pozo negro, eso é un pozo. Pero bueno, este sistema, se se mantén ben, durache toda a vida. Durache toda a vida. Bueno, tamén depende, oye, hai casos ao millón de un está nun terreno que é moi arcilloso e ten moitos problemas de infiltración e ao millón pasan 10 anos e tens que coller e facer outro pozo filtrante no outro lado porque aquele terreno acaba chelo saturando. Sobre todo se non tes cuidado. Aquí hai un elemento que é un separador de grasas, vamos a ver. As aguas das casas, normalmente, hai algunhas que non, pero moitas, todas máis novas, pois temos unha salida de aguas fecales e outra salida das aguas da cociña. Recomendable, poñer un separador de grasas para as aguas da cociña antes de que van para a fosa. Por qué? Porque as grasas, inda que a fosa, digamos, aparte de cantar, tamén separa os flotantes, grasas e todo o que flota, vai separar, pero o problema é que as grasas, cando se mezclan cos fosfatos dos detergentes da lavadora, forman os ésteres famosos, que son esas cousas tipo pelotillas e así duretas, blancas, que o que producen atascar. Van a atascar. E non costa nada, é un elemento moi baratito, e tes as aguas separadas, oye, pois ali o separador de grasas, e cando veñes a vaciar a fosa, vacías os separadores e non tes problemas. Sobre todo cando che pasa todo eso co pozo filtrante, acabas che saturando todo. Pero bueno, todo ao final todo se basa en mantemento. Se tes un pouco de cuidado, unha vivenda, oye, que unha vez ao ano collas e echamos aí un trator tal para que che vacíe a fosa, non é nada do que. Vamos a ver, un pouco os sistemas de, digamos, de depuración para vivendas, para todas, o que vamos a reducir é moita contaminación de chegas aos subterráneos. Un dos grandes problemas que hai, que fomos comentando, é que todo o mundo, como era antes, oye, pozo negro, pozo negro, pozo negro, e aquí todo o mundo quere facer pozos para captación de agua en todos os lados. En moitos casos o que está aparecendo é que as aguas están contaminadas, e ti non podes utilizar esa agua como non deberías, e hai un problema de sanidade moi grave. Entonces, bueno, digamos, hai que ir pouco a pouco eliminando os pozos negros e poñer fosas sépticas, unha para cumplir coas normativas e outras para non dañar o medio ambiente e, sobre todo, a salud, tanto propiamente dun. Teñen un pozo negro, ali teñen outro pozo, sí, no, que está lá a 30 metros, a legislación marca 20 metros, está lá a 30 metros, e para ti que che di que a auga non vai para ali, eso non te digo, despois, e un día, non, ti colleses, e aí, claro, a xente, no, pero eu analicei a auga do meu pozo, sáleme ben, hoxe saluche ben, as augas non é un sistema, o sea, de baixo, non temos un sistema aquí, é un sistema moi móvil, non sei onde hai agua, mañá non hai, as conduccións son as aguas subterráneas móveis, están aí, sí, hai os depósitos que están ali e tal, pero despois hai moitos movimentos. Que falaba un pouco de que os pozos filtrantes necesitan moitos menos cuadrados que as zanxas. As zanxas, moito dicen, no, fai a típica zanxa dun metro de ancho, un metro de profundidade e un tubo perforado. Pero que eso non vale con 5 metros de largo, non. Para unha vivenda unifamiliar necesitas 3 ou 4 veces máis. Non é facer ali unha zanxita, que sale che máis barato poñer un pozo filtrante que non facer unhas zanxas en condicións. Que, por eso digo, que un dos grandes problemas que hai co tema das fosas sépticas, que teñen despois, sí, a súa zanxa filtrante e tal, é que, ostras, teño que vaciala, que isto, ven a auga para atrás, isto saturado. Pero moitas veces non é porque este mal feito ou diseñado. Bueno, diseñado sí, o que é pequeno, sobre todo o tema de infiltración, que é tanto máis importante que o que é a propia fosa séptica. Ademais, o pozo filtrante, claro, o que ten un bo é que, digamos, dentro está o hueco, exteriormente, onde metemos a grava, e claro, dentro está o hueco, temos 1000 litros de capacidade, nunha vivenda a generar 200, 300, 400 litros ao día, e claro, temos 1000 litros, que o que fai é, máis en profundidade, o que fai é, digamos, conseguir máis tempo para que as aguas se vayan filtrando polo terreno. Para mí, ten moitas máis ventaxas. Pois é que hai o problema cando hai aguas nivel freático que está arriba del todo.
E xa hai un problema que hasta incluso muchas veces nin as zanjas che vale. Si tes finca, non tes problema, vai pola finca abaixo. Si non, si tes a casiña co teu porte ali pequeno, e se me han encontrado casos que dice, pois menuda. Pois vas a ter o problema, tens que vaciar, e a ver cando se viene o saneamento conectar. Se queda mucho. Que xa non hai, a veces, pero bueno, son mellor un 1% dos casos. Bueno, e aquí, digamos, chegamos aquí ao final. E agora 5 minutillos, vou enseñar 4 fotos de cousas que teño aquí un pouco fora. E agora este é o lecho bacteriano que viñades antes, que estaba en superficie. É o distribuidor. Esta é a instalación de depuración con humedad de tratamento da fino por todo por gravedade. Este é o tanque COP primario. Aquí temos o lecho bacteriano. Aquí temos o tanque COP primario. Aquí temos un tratamento de desbaste con a reixa automática, non se ve, pero dai a súa cámara de descarga. E aquí está o lecho bacteriano, e a saída do lecho bacteriano, que digamos que sale aí a menos 2 metros, vai aquí a unha humedade artificial. Digamos, esta é unha instalación pequeniña, para 150 habitantes, non había necesidade, pero bueno, foi un planteamento que se fixo da depuradora para probar o sistema tamén instaurado de Galicia. A depuradora tamén que creou unha casetilla para ter un sistema de control das cousas, do que é a reixa automática. Esta outra instalación de depuración, temos aquí o tratamento con un cambio de tornillos para hacer instalaciones para 600 personas, o tanque COP. Aquí hai un lecho bacteriano que ahora é pequeno porque esta é unha depuradora planteada para 600 personas, pero en principio por ahora solamente lle están entrando 100, entonces modificouse un pouco o proxecto, pois un lecho bacteriano máis reducido e deixou o seu espazo para no día de mañán que se faga máis redes e se acaben conectando con un lecho bacteriano máis grande. E bueno, pues digamos, aquí sí que vai por o outro. Aquí son destes casos incongruentes que se fan por diseños mal pensados, mal feitos. Aquí, digamos, aquí hai un bombeo na carrera. E aquí, se vos fijades, bueno, aquí hai un regato que vai por aquí, e vai bastante, bueno, pouco. E pendiente arriba, espera que ademais, aquí abaixo neste regato hai un bombeo donde ven todas as aguas, entón bombeas aí agua, vai para a finca e todo, vai sobre o bombeo. Aí podías eliminar perfectamente o bombeo, certo? As cousas de que eu non podo controlar o propietario de esas cousas, aí esta é outra instalación, gran instalación para 700 personas, aí ao lado de Noia, polo Concello de Lousame. Tamén temos o tratamento con tamén tres tornillos, neste caso doble, para que non falla unha facer un bypass e seguir sendo un tornillo. Temos 2 decantadores sin hof paralelos, como primarios, porque o solo nos chegamos aí a 5 metros de diámetro para a población de 500 habitantes, neste caso non chegamos, se 2 en paralelo, dividindo as corrientes, e despois vai a un lecho bacteriano, tamén en superficie, pois hai un decantador secundario, este é un expresador de fangos, aquí hai bombas en todos os tanques para recoller os fangos periódicamente, mandamos aquel expresador que o que fai, digamos, para despois o transporte, abaratar máis o transporte dese fango, non? Aí vanse, digamos, concentrando máis, en vez de ter que levar o ano 100 metros cúbicos, pois acabas levando 60, e iso tamén disminuye moito o corte, simplemente con un expresador que é impresionante. O tratamento do fango, digamos, o máis sencillo que este, digamos, é como a construcción dun tanque COP. Esta é a base da baixa troncocónica, digamos, un pouco de cono para que os fangos se vayan concentrando. Esta peza que vemos aquí, o deflector que os comentaba antes, que divide a zona de digestión da área de decantación que vai arriba. Terreno, con pedras, construir unha pala, e fixemos as súas soleiras para poder os positivos. Este é o distribuidor, vai colocando, normalmente van colgados das tapas, ou pasarela como víamos antes.
este outro tanque incómodo, onde se vai perfectamente o que é a campana, como vai. Aquí o distribuidor, o relleno plástico, pisa dentro unha foto vista dentro do tanque. Se ve o que é o distribuidor material, as súas tuberías, o que vai aí, pantalla o que é a tapa e o distribuidor. É toda a instalación. Que digamos, pois en esta foto, para, digamos, nin ver o que, digamos, esta, digamos, ten unha organización básica, pero para mí é máis que suficiente. Unha reixa, para que nadie vai ali, nadie ten que ir ali, eso hai que cerralo, é unha instalación que hai que cerrar, non se pode deixar aí aberta, que poden ir nenos, poden ir o que sea, e eso non deixa de ser unhas fosas. E, bueno, pois, oye, en vez de estar a terra ou tal, como a maioría dos casos, pois un hormigón en masa que se puso por toda a instalación, ou polo menos non medran os eucaliptos. É unha das cousas que pasa moito, que ahora se fai unha instalación, fai un cierre, pum, pum, pero bueno, ali queda a terra. E claro, como despois non se vai tal, ou non se vai, dices, pima, que hai un... que dice tú? Hai silvas, hai eucaliptos, hai procesos, hai... Non está... Esa para cuánta xente? Cuántos... Esto, 200 personas. Canto? 200 personas. Tamén está aí cerquinha das casas, antes falaban das depuradoras cheiran. As depuradoras cheiran, pois vamos a ver, as rosas non cheiran, ningún. Depuradoras a rosas non cheiran, está aí, as rosas non ten que cheirar. Ahora, as depuradoras non teñen por que cheirar mal para que o veciño que vive aí a 50 metros lle chegue un olor insoportable. Se lle chega un olor insoportable porque a depuradora non está funcionando ben. É porque non se vaciaron os fangos, levan os fangos, porque a agua sale pola reixa de herbaste e vai por ali, e por tal. Se está funcionando correctamente, os sistemas aeróbios non producen olores de efecto climático. E outra cousa, tamén se producen cheiros, que por exemplo pasa en moitas zonas rurales onde hai presión canteira, sí que hai problemas, e van os purins de porco, de vacas, e que entran na depuradora, aí sí que estamos metendo cargas bestiais, a depuradora entra en anaerobio, e aí sí xa se producen cheiros. Pero, polo general, non ten por que cheirar, que normalmente non solen cheirar. Cando cheiran, porque están, incluso traballando mal e mal gestionadas, e tampouco non cheiran, se estás ali, e claro, non digo, as rosas, eso non vai a cheirar nunca. Como dicía, o cheira a bosque, tal, tal. Bueno, este é o Tanquinkov, aquí é a campana, non vos falei dele. No que é o Tanquinkov temos un deflector que divide, digamos, a zona de gestión de decantación, e despois hai esta especie de campana, a auga entra por un lado, sale por un lado contrario, e o que fai a campana é, digamos, o que fai, digamos, é reproducir os gases que se generan na zona de digestión, canalizalos hacia o centro para que non interfinan na decantación. Digamos, o que fai é mellorar o que é a decantación con respecto, por exemplo, a unha fosa tradicional. O Tanquinkov non é nada moderno, pero non é de anos, digamos, diseñados por un Tanquinkov alemán, e son equipos que, bueno, para mí son para Galicia e o mellor, porque temos o tema de aguas pluviais, temos moita sobrecarga hidráulica, e o hipofo que fai é que o fango tela abaixo e a agua entra arriba, e entre o que é a campana e o deflector, sabedes que está bastante o cabo, e o que non fai é arrastrar grandemente o que é o fango que tes abaixo. O fango despois hai que vaciar. E como andas todo eso? No, fango, digamos, que esa tapa, que é o teu registro, digamos, o gestor, que con coa camión, supona, pum pum, extrae unha cantidad de fangos, e o que va, a hora grande ou onde que. Pero, digamos, unha das cousas que, digamos, hai que pedir nas depuradoras é que o fango que nos atrapemos, máis será durante o verán, a auga, temos os caudales normales, se nos decanta fango, se fa chover a primeira tormenta aí do mes de outubro, bum, vai o lavado da fosa, bumba, fango para diante po reactor. Vai por montar o reactor, ou sea, todo pois contaminación. Ou se en noso caso, como é un filtro biolóxico, chocolmate. Bueno, non é chocolmate. Nos basta un sensor de matar. E, bueno, como que prevé moito eso, que o fango aí ben estancado aí abaixo,
a veces hai un pequeno arrastre, non hai un arrastre tan grande como é unha cosa así. E acabamos. Muy ben. Si hai alguna pregunta. Muy bien. Eu creo que é interesante presentación, polo menos para mí. A que pregunta que tiñades, este é o momento de atacarle aquí a Miguela. ¿Cuánto vale una instalación para 1000 personas? Para 1000 personas. Sí, sin florituras de... No, vamos a ver, eu por ejemplo teño así, digamos... No, para hacer una idea, no números gordos, vamos a ver, para 1000 personas é moito máis variable porque aí xa necesitas poñer esas rexas automáticas ou solamente meter bombeo, porque para 1000 personas é difícil facelo por gravedade. O sea, aí xa estás juntando os núcleos, normalmente vas a mejor... No, pero máis ou menos eu teño por unha instalación normal vou andar sobre o que é a instalación, o que digamos son os equipos postos en obra, por unha manera, estamos falando de 150 euros habitante equivalente. 150 euros habitante equivalente. Posta en obra, que despois coa obra poderíamos estar falando de 200, 250, 300 euros habitante equivalente, todo depende do que se emisione. Digamos, unha obra, digamos, de o que é a depuradora e a súa instalación, digamos, posta en servicio, hai un amplio margen que pode andar entre máis menos 250 euros habitante equivalente. Se sabe más barato que activar una cosa por viento de familiar. Claro, si vive en cuarto... Con menos naturalmente. Si vive en cuarto ya... Sí, pero o problema é que ti, digamos, nunha zona, digamos, que tes casas, digamos, unha aquí, outra ao lado, tes moitos veciños, o que non podes ter é unha fosa séptica en cada... O que estás facendo unha presión moi grande sobre ese terreno. É unha fosa séptica, ao fin e ao cabo, tratas, pero está ben para viviendas aisladas, o que non é para un núcleo. Estoy hablando de precios, no estoy hablando de las soluciones, estoy hablando de precios. Ah, sí, de precio sí, pero o tema estamos aí, que non sacamos o problema. O problema é que non podemos ter un núcleo, digamos, unha aglomeración rural, sí, cada un ten a súa fosa séptica, ben, bueno, normal ter pozos negros, que ten a súa, quen controla o que pode ter unha cousa ben e o que gestiona ben ou non. Ese é o problema, e o tema é facer un saneamento para recoller esas augas e lavarlas a un tratamento máis estricto, senón sí que estamos facendo unha presión. Estamos a contaminación difusa, é moito mellor que unha contaminación puntual, pero bueno, estamos falando dunha aglomeración rural, oye, ao final acabas con todos a súa fosa séptica, que en moitos casos serán pozos negros, e cada un fará o que queira, o que xa oportuno, temos unha contaminación, digamos, despois, sobre as aguas subterráneas, moi importante. Claro está, se despois valoras obra de facer a rede de saneamento e todo tal, claro, o mellor resulta máis económico poñer cada un a súa fosa séptica. O problema é que, bueno, esa contaminación está toda aí, e todos teñen os seus pozos ali, e tal, ou queren facer os seus pozos, e é todo un problema. Pero é poder canalizar esas aulas. Unha cousa é unha vivenda que queda illada, cando temos unha aglomeración rural, depois temos 2, 3 casas que nos quedan tal, claro, aí non compensa poder facer unha rede e facer para 3 casas, facer 300 metros de tubería, vale máis que en vez de pagar os 300 metros de tubería, cada un toma 1000 euros para unha fosa ben e fuera. Que non... Parte que canto máis kilómetros teñamos de rede, o que temos é máis problemas, máis infiltración. O sea, o tema como era antes, de coller e facer rede, para levar todo, o único que faz é aumentar o problema. Aumentar o problema, porque a rede non solamente recolle a forjada, al final está recollendo aguas tamén. Eu estou rematando unha vivenda e teño a instalación de saneamento feita, teño a autorización da Confederación Hidrográfica onde especifica que ten que ser unha fosa con filtro biológico, arqueta e pozo filtrante. E, bueno, ao lado da vivenda teño espacio suficiente e tamén teño desnivel, máis ou menos para unha vivenda pequena de 3-4 persoas. De canto estaríamos falando se
sistema este de filtro biolóxico. con pozo filtrando. No, falaba a instalación así para una vivienda familiar, 1.000 euros. Sobre 1.000 euros. Sobre 1.000 euros. Hai que non entendí ben se era 1.000 ou 10.000. 1.000 euros. 1.000 euros. Usted me diga, Pero de hecho, bueno, 1.000 euros aí, despois aparte, pues hai que facer a excavación, conectada, tal. Ainda che costa tanto máis. É o morrillo que lle queres meter. Se é unha casa nova que estás en construcción, bueno, como antes falaba, se tes, digamos, escombro de construcción, podelo utilizar para facer o drenaxe. Ou por nas partes. Na zona onde vivo, bueno, o saneamento a corto plazo non se vai a facer. O saneamento a corto plazo. O saneamento, antes falaban, é o que eu tamén o dixo, o saneamento é unha obra moi cara e hai moito, o sea, digamos, estamos falando de para ter todos saneados e dentro de 30 anos, 40 anos, digamos, estamos núcleos de máis de 50 habitantes saneados, en Galicia... Pero é que foi o que dixo onte o de Aguas de Galicia, César, que precisamente do que están fuxindo, dados os problemas que lle dá, é de tender tubo, e ir todos a un punto central que sea unha depuradora. Están buscando estas novas solucións xa, porque saben que aquilo... Os que temos xa fosas éticas ou pozos negros, que melloras podemos facer sin facer nada de novo, non? Sí. Que melloras se poden facer para sanear un pouco máis largo? Pero, o sea, digamos, tes unha vivenda que tes... Se tes un pozo negro é ilegal. Bueno, xa. Partindo deso, o sea, terías que poñer un tema autónomo. Se tes unha fosa séptica e tes problemas co drenaxe, que tes que meter un drenaxe mellor. Non sei exactamente o que melloras. Dentro do que haxa, Hasta incluso antes... O pozo negro, que melloras se poden facer para evitar? Que melloras se poden facer... No, pues si tes... pozo negro, pues faz unha... No, si tes un pozo negro, o que se debía de poñer unha fosa séptica. E facer despois a infiltración no pozo negro. Pozo negro, digamos, é como pozo filtrante, pero sin nada antes. Xa. Todo vai para ali. Si tes unha fosa séptica, despois podes facer maravillas. Tes unha fosa séptica, en vez de infiltrar as aguas no terreno, pois podes facer o teu pequeno medalecillo, que nunha vivenda é unha cousa moi fácil de facer, e, oye, pois dedicas, se tes espacio, claro. Oye, dedicas ali, pois, facer unha charquilla de 10 metros cuadrados ou tal, e, oye, faz o teu pequeno medal e eres capaz de depurar máis as augas, como facer un filtro verde polo teu campo. Nunha casa que teña finca, a verdad que por poder podes facer... Que tipo de planta? O que reflexionamos aquí é que a solución non é o pozo negro, que é ilegal, ou saneamento. No, no medio hai unha serie de cousas intermedias que nós como Concello estamos explorando, porque nunca vamos a conseguir diñeiro para chegar co saneamento a Piñeiro, tal e como está entendido ahora mismo o saneamento, que é tende tubo e manda a depuradora. Eso é inasumible, porque además Aguas de Galicia se dixo que ya non vai ir por aí, porque o que está generando é miles de problemas nas depuradoras, estánse facendo vertidos, estás aliviando e estás gastando miles de euros en energía eléctrica para depurar agua da chuvia, porque o que máis entra na depuradora é pluviales, aínda que lles parezca increíble, é así, en esta depuradora e en todas as depuradoras do mundo. Pero iso é porque fixaron ben. Non, Os saneamentos están ben feitos. bueno, hai de todo, claro. Hai de todo. Pero ou fosas desas de cantarilla e entra agua da chuvia para dentro como cestas. Non entra, sale, porque non é que entre, é que sale porque ven de outros lados. Como sale? Mire, nós hai pouco reparamos esa canalización que se fixo hai un montón de tempo que leva polo pego, porque estaba entrando o pego no saneamento. O sea, estábamos limpiando el pego a la depuradora. Claro, bueno, pero eso é o que había. Se me serve ali dentro do noso taller unha fosa séptica, entra abajo da coneta toda para dentro, ou fosa séptica, unha cantarilla, entra toda a coneta, entraba para dentro para un río. Despois, oye, que non pode na casa, non pode meter agua tal, que está reventando unha disparate, pero se entra agua da chuvia toda, para dentro do saneamento, pero preguntei eu ali, quen controlaba eso? O
ayuntamiento non lle pertenece, a Xunta non puña nada, entón os homes tiran aí co tubo, poñen o saneamento, cobran unha chea de cartos e queda unha mierda, así claro, así de claro, iso cae, o saneamento galiko. Sí, claro, muchas as depuradoras están a toda de agua. Vistos este problema, que seguro que a maioría de ustedes desconocían, non sei, pero supoño que a gran maioría, temos que buscar como concello solucións, o sea, hombre, podemos seguir dicindo, sí, vamos a hacer el saneamiento todo o concello de Tomiño, bueno, hai xente que o di, é unha tontería, non xa sabemos que dicir iso é unha tontería, o que hai que buscar solucións alternativas reales, por eso fixemos isto tamén. O saneamento tamén o pretendes facer. O saneamento hai que facelo, a ver, pois nos arredores dos cascos urbanos de Tomiño, que tens que facer? Saneamento que vai a depuradora, lóxicamente, pero hai outros sitios que é imposible, o sea, tú non podes chegar desde Pinzas tirando tubo a depuradora de Figueiro, pero en que cabeza cabe? Iso é imposible, entón, hai que buscar outras maneiras de facer as cousas, non? Esta es una buena forma. Sí, vale, hai que buscar esta xente. Me parece muy real. Perdón? A propia filtración na súa casa, digamos, a feita con os depósitos, todo ben feito, todo ben, digamos, entre comillas, legal, non? Pasa o saneamento por dentro da casa, estaría obligado a verter? Obligado a menos de 50 metros hai que cortas. Ainda que teña todo o elemento de filtración con leche filtrante, todo feito na casa. Bueno, non sei, eso, pero creo que sí, porque Aguas de Galicia di que sí, pero... Solamente no caso de que teñas que facer un bombeo para poder verter a rede, porque ti a túa casa está baixa, tal e que cual, e ti aí tal, entonces se o concello, digamos, tiña que facerche, bueno, chegar a 50 metros de que ti podes ir por gravedade. Senón, estás obligado a lei, o sea, non é unha cousa dos concellos, senón que hai unha normativa estatal, a menos de 50 metros hai un saneamento, se tiene que conectar. É que máis é normal, pensar ainda que vos digamos, é que eu non quero conectar. O concello, ainda que non te queres ti, non tens por que conectar. O concello sí que pode cobrarte igual si te conectas ou non. O concello pode cobrarte, o sea, ten lei, o sea, logo ya te multa la confederación, cuando que logo si tes un pozo igual xa ven a confederación e xa te multan. Non, ti podes ter autorización de vertir, imagina que teño aquí unha casa, teño autorización de vertir para verter a miña, de confederación. Sí. Bueno, se antes así, sí, pero é que aquí a maioría do que hai son pozos negros. Sí, no, pero ti despois o concello fai ya estás controlado. Pero o concello fai má canalización de saneamento, o concello de tens que conectar. E digo, eu teño a miña fosa séptica, teño a miña autorización de vertido, tú legal. E o concello, o sea, legalmente podes dicir, vale, non te conectes, yo te voy a cobrar. Por qué? Legalmente podo cobrarche. Se ti non queres verter, non vertes. Y cuando llames para vaciar la... Pero por qué se fai eso? Pero vamos a ver, si pensados un pouco en real, ten que ser así. Vamos a ver. Todos pagamos impuestos para facer estas obras. Si o veciño conéctase, oye, el paga o impuesto, oye, por que non vas a pagar ti que tamén pagaches a rede? Que todos temos que colaborar, non é... No, ese é outro dos problemas aquí, que logo faz o saneamento e hai sitios que hai unha conexión moi baixa hai un nivel moi baixo de enganches que temos que repasar outra vez e ir ali e decirle, mira, usted está obligado a enganchar, que pasa? Bueno, pois a veces hai familias que teñen problemas económicos, que están con risga ou tal, bueno, habrá que darlle facilidades, pero é obligatorio engancharse. Pois non todo o mundo se enganche, nin moito menos. Porque a xente dice, pero isto non hai que pagar por o resto da vida. Claro, tens que pagar. Si se está pagando un alquiler ou que sea noutra casa ou vivindo noutra casa, digamos, está obligado a engancharse. Estás obligado, se tens unha vivenda, estás obligado a engancharse e pasa menos de 50 metros. É igual que o lixo, tú podes decir, non, é que eu non vivo aí. Bueno, pero tens unha vivenda, tens non te para nada aí, nada, estás... Vamos a ver, é un imposto máis. Este mundo funciona así, a base de impuestos. Pois eu, de entrada, primeiro é darche as grazas por a exposición, que creo que realmente tan didáctica que fixestes. E simplemente me gustaría aportar 3 puntos de reflexión a todos vos. O primeiro punto de reflexión é o premio ao non contaminante.
Este en Europa está contemplado en moitos países de desarrollo e podemos aprender moitísimo dos países de grandes séculos, nos teñen que aproveitar todo este recurso. En Galiza se quixo pôr en marcha unhas normas básicas que eran simplemente a reutilización de aguas grises, que despois aquilo non interesaba, posto que o imposto das autopistas gigantes sobre os que dominan os mercados de 36 e 30%, te obligan a enganchar e prácticamente non te deixan opción ninguna as exigencias de montar o teu sistema propio de reciclaje para poder reutilizar dentro das marcas. Eu creo que este é un concello, en este caso, modélico, e como ideas para expor e para facer, creo que realmente hoxe hai auténticos sistemas de autogestión e reciclaje donde realmente hai que premiarlos e incluirlos nas normas subsidiarias e a ese sí que se pode decir que se quere que nos enganche ou se enganche dentro do que é a cuestión de imposto. Esta é unha reflexión A. Outra reflexión B. Eu creo que a normativa de fosas éticas ou mal chamadas fosas éticas ou pequenas depuradoras realmente partiventas, donde, cuando se concederon as obras, aparecen os técnicos e as inspeccións. En a construcción actual cometemos o mismo error, que é simplemente a verificación por a inspección final de obra. En todos os aspectos. O técnico director de obra que certifica ao final dunha obra ten que comprobar que esa estrutura cumple as condicións técnicas que reglamentariamente nos sobra un montón de normas. Pero aí aparece un incumplimento largo e tendido que a repercusión, tal como marca Europa, que podemos ver estes días, posto que temos no diario de sesións, tanto nas concedacións, en todas que están ca advertencia marcada, como nos Consejo Nacional da Agua, España ten 145.000 euros diarios de sanción por incumplimento da depuración rurais. E ao mesmo tempo ten unha repercusión de costes que outros países europeos, como o caso de Irlanda e todo o demais, fixeron autogestións propias que son tremendamente válidos sin a imposición de costes que temos que recordar, creo que todo, desde o punto de vista político e desde o punto de vista ciudadano, que isto non é gratis, que simplemente depurar ten un coste. Unha depuradora como a de Tui mal calculada, o é que le veo un disgusto tan grande hoxe que realmente me cabe comentar este detalle, non? Que é o detalle da imposición, da privatización e da autogestión simplemente imposta. Eu creo que realmente hai que chegar a outros extremos, realmente hai que buscar os TUI e o consorcio é unha auténtica bomba de rojería, porque cando se distribuyen os costes, tanto en distribución de agua, al cerrar o ciclo, como en depuración, os veciños van a ter o coste máis alto de toda Galicia, e con moita diferencia. E con moita diferencia. O erro pode cair sobre unha población de alguén que fixe as cousas mal, porque ao final repercutimos sempre sobre o mesmo. E non nos preguntamos se a población está disposta ou ten capital suficiente para poder realmente invertir, porque moitas das veces alguén quere facer unha autogestión e hoxe hai tremendamente moita xente sensibilizada e non se dá opción. Había un apartado que a mí me gusta moito, que son as depuradoras e vaporizadoras, non? Cando todo o de xistes meteorológicas e evaporacións que producen nas mesmas, producen unha disipación do que ter dentro que é unha especie de residuos autorizadas pola administración, que son depuradoras invertidas, non? E por outro lado, todos aqueles que fixeron un proceso de legalización e invertiron nunha depuradora que non gastaron 1.000, gastaron na legalización 1.000, porque 750 só ellos cobran, en este caso Confederación Hidrográfica pola revisión do guarda, no segundo a salir que ten que controlar, siguiente a medición do que ten que facer, e cuarto todo o envolvente que fixo para que todo iso cumplira e cumplira a legislación, porque é moi duro que a un ano lle dijas o teu non vale para nada e non ten fecha verdadeira, non? E te pareces aquí. Eu creo que todo isto merece unha reflexión e ao mesmo tempo unha regulación. Tampouco é xusto seguir mantendo fosas éticas que non cumplen por nada e contaminan por todos os lados que son desastrosas, que non se pode permitir, hai que sancionar de inmediato, porque simplemente fai un daño, pero non podemos generalizar. E isto simplemente é unha reflexión para expor tamén solucións de mellora que poden realmente ser apropiadas. Eu creo que este Concello, dentro desta distribución que ten dos distintos núcleos, ten solución deste tipo, sobre todo as plantas, como zonas de cristelos, pinzás, que son moi complexas en sí, barrantes, que
ten núcleos completamente distribuídos, Debra, que lle pasa en partes parecidos, que se pode chegar no momento determinado a ter esta reflexión para poder facer. Para poder facelo en este modelo de depuración. E ao mesmo tempo tamén facer sugestións para que realmente esos residuos que teñen moitos, inda que realmente hai unha técnica por aí solta, que eu que non sei tamén se é moi certo ou non, que é un nivel de contaminación entre superficie de terreno onde se ubican realmente as viviendas en función das cargas contaminantes que propiamente o núcleo de población moi aislados teñen, non? E se merece a pena realmente a rentabilidade de inversión en este suposto caso, porque a mellor matamos vamos a cañonazos, non? E automáticamente podemos unha repercusión tremenda do costo. Entón, todo este tipo de reflexións eu creo que desde o punto de vista do que explicaste como análisis de costo, eu creo que realmente tamén o debemos de meter na reflexión final de todo este tipo de solucións. Gracias. Eso, vamos a ver, claro que hai moito para analizar e claro, aí estás falando moito do tema da depuradora de aí de Tui, da famosa depuradora de Guillarei, unha depuradora moi ben planteada desde o punto de vista técnico, unha depuradora, digamos, moi ben. Que pasa? Que, bueno, esa depuradora ven de casi hai 20 anos. E hai 20 anos, o que se pensaba na administración, sobre todo na do Ministerio, era concentrar. Traer todo concentrado. Onde se dicía de aguas, es que eso non, porque ao final, rede, máis pluviais dentro da rede, e ao final, e aparte das pluviais, os costes de transporte. Non todo é costa baixo, menos en Galicia. E ao final acabas, estación de bombeo aquí, máis adiante, para ali. E o que está pasando en Guillarei? En Guillarei están intentando levar carga orgánica para ali, porque unha depuradora grande necesita carga orgánica, e claro, está indo, queren levar todo o mor, porriño, todo por aí, e claro, ao final, bombeos, estamos falando non de bombeos pequenos, sino de estacións de bombeo tremendas, que son como, pero que son, oye, aparte dos costes enerxéticos, os costes de mantenimento e de control, porque se o bombeo falla, fuera, vai por río, directo, agua directa. Entonces, claro, aí eso hai uns costes que, claro, ahora desde o punto de vista era moito máis factible, desde o punto de vista económico e sobre todo medioambiental para difuminar a contaminación, porque tamén cando se falla dar de Guillarei, por o que sea, por tal, o que estás concentrando toda a contaminación, pum, por se tes diseminada, se che falla unha depuradora, contaminas moito menos porque é a quinta parte do que tiña salido. Ao fin e ao cabo, o que dicía eu, o que digamos un pouco se debe buscar é agredir o mínimo posible o medio receptor. E iso é buscar sempre as solucións que agredan o mínimo posible, dentro do diñeiro disponible. Nunha vivenda unifamiliar, claro, se poden facer virguerías, podemos utilizar as aguas grises non para beber, claro está, que eso despois o custo que che se podría sería, valdría moito, o sea, palo menos coller agua do grifo, da traída, pero sí para outras cousas, agua de chuvia. Nunha vivenda unifamiliar, ostras, non pode recoller as aguas dos tellados e ter o seu depósito debaixo de reservorio para poder regar. Claro, eso aquí en Galicia, bueno, tamén temos verán secos. A veces bota 3 ou 4 meses e tal, oye, se ti cando planteas a tua casa invirtes, porque tens que invertir para facer un depósito, e oye, tens ali un depósito de terras ali debaixo do jardín, un depósito de 20 ou 30 ou 40 mil litros, tens ali 20 ou 30 ou 40 mil litros para utilizalo cando tal, oye, menos agua que consumes da rede, e teóricamente menos gasto, ainda que, bueno, sabedes que a factura ven un mínimo, que prácticamente o que paga todo o mundo, e poucas veces te pasas aí, pero bueno, se ti tes a túa horta e tal, e queres regar, entón sí que te podes pasar do mínimo, o mellor con esa auga que tes aí no teu reservorio, pois, oye, consigues achicar un pouquinho a factura. Eso, xa non solamente do punto de vista económico, se empezas a botar contas, o que che vale o tanque, facer a recollida tal e que cual, mima, cando vou a eu a eso desquitar. Pero si desde un punto de vista reutilizar esas aguas, eso sí, desde un punto de vista medioambiental, digamos, claro que se pode facer virguerías. Se pode facer moitas cousas. Como as construccións que nos dían sempre separar das aguas dos inodoros, ou das construccións, onde apenas había cuartos baños, a construcción era perfecta das fosas sepsis. E que era perfecta, todas as casas históricamente seguían a reglamentación existente, a reja nada.
viñeron nos anos 90, a demostración primativa, era un buraco cheo de ladrillos por lado, que era a caixa de sorpresa, ¿no? E non te separaba, aquilo era barato, aquilo valía. E sobre todo, se o chalera para vender, pois moito máis. O sea, o mismo pasaba na línea de error. Eu digo que son os erros que estamos pagando. Sí, vamos a ver, que... O sea, por poder poderse plantear moitas cousas e todo mental, pero claro, a administración, claro, que aí se propuxeron esas normas do hábitat, non se falaba moito do tema de reutilización de aguas grises e tal, estaba todo moi ben, pero bueno, veo a crisis e se acabou todo. Son tamén os graves problemas. Bueno, si os parece, lo deixamos aquí, para cumplir horarios de 8 a 10, solo nos vamos 2 horas, y vos convidamos a continuar mañana la jornada de depuración y de reciclaje. Muchas gracias.